Boa tarde a todas, boa tarde a todos. É um grande gosto para mim estar aqui convosco, porque é o primeiro seminário que volto a organizar no SES ao fim de alguns anos. E ainda por cima com o tema que nos traz aqui esta tarde, com dois amigos que nos vão trazer a sua reflexão. Este seminário, a que chamamos O que é feito do pacifismo, tem este título, primeiro porque é um título bom e em segundo lugar porque é o título de um livro que acabámos de publicar em versão galega. Estes dois amigos são galegos e vai seguir-se uma edição em língua castelhana daqui a pouco tempo, né? Que terá estes autores fantásticos e mais um conjunto de outros autores e autoras igualmente fantásticos que se somam a este elenco que aqui está. Este livro está aqui à vossa disposição e, portanto, o sentido deste seminário é, por um lado, falarmos um pouco sobre a temática que nos juntou neste livro, que partiu de um impulso do Manuel Dios, que está ali do lado esquerdo, enfim, um querido amigo e que há muitos anos nos vem puxando por nós a partir, sobretudo, do seu compromisso com o Seminário Galego de Educação para a Paz. E o João Hervida, que está aqui mais próximo de mim e que é também um pensador e um ativista da luta pela paz e que também convergem para esta publicação. Não é preciso gastar muito tempo a dizer da importância de discutirmos os caminhos para a paz num tempo como o nosso, que é um tempo tão sombrio, tão carregado de ameaças e tão carregado de realidades que vão contra qualquer pensamento em favor da paz. Portanto, enfim, a oportunidade é aquela que é e eu creio que está tudo bem, não vale a pena perder muito tempo. Mas é importante também porque não vamos falar só de paz, vamos falar de movimento pacifista. E, portanto, há aqui um sujeito histórico, um sujeito social, um sujeito político, não é? Que, enfim, já teve melhores dias, não é? E que tem passado por uma fase de apagamento muito, muito, muito profundo, não é? Vale a pena perguntarmos das razões desse apagamento do movimento pacifista internacional, digamos, do pacifismo como discurso, como proposta, e tentarmos também ver em que medida é que há caminho para fazer e quais são, no fundo, os desafios que são colocados ao movimento pacifista no nosso tempo. É um bocadinho sobre isso que eu queria falar, muito brevemente, para depois ouvirmos os nossos dois colegas e amigos que queremos ouvir com particular atenção. Na verdade, todas as guerras desafiam o pacifismo na sua capacidade de mobilização e nos seus argumentos. Sempre foi assim e desta vez é exatamente assim que acontece. Ou seja, a guerra, uma qualquer guerra, é sempre um contexto de questionamento da validade do discurso e da proposta pacifista. E como em qualquer guerra, por ser um contexto de polarização máxima, não é? O pacifismo e o movimento pacifista são sempre duramente criticados por cada um dos lados na guerra, como sendo cúmplices das barbaridades cometidas pelo outro lado. O pacifismo é sempre, digamos, uma proposta e o movimento pacifista é um sujeito que está sempre sob fogo. É um dos alvos da guerra, não é? É um dos alvos de qualquer guerra, precisamente porque é sempre acusado de ser cúmplice do outro lado. E nesta guerra que estamos a assistir na Europa, como em todas as guerras que
já existiram, que continuam a existir noutras geografias, com a mesma intensidade, com mais intensidade, se for preciso, esta fragilidade do movimento pacifista acontece sempre. Eu creio que, neste momento, o movimento pacifista está numa fase de grande apagamento, já o disse, e creio que isso decorre de várias razões. Podemos falar depois um bocadinho sobre isso. Eu acho que há, provavelmente, duas razões de fundo para o apagamento do movimento pacifista nas últimas duas décadas. Pelo menos, talvez mais. Duas, três décadas. Primeira razão. O final da Guerra Fria, portanto, na zona norte do globo, e por razões óbvias também na zona sul do globo, o final da Guerra Fria tirou algum alcance estratégico ao movimento pacifista. O movimento pacifista era um ator importante, justamente na crítica à lógica de guerra que comandou as duas superpotências, os dois blocos rivais, e com o fim da Guerra Fria, com aquilo que alguns chamam de momento unipolar, que é uma coisa efêmera, mas com isso o movimento pacifista perdeu o chão. E, portanto, a primeira razão, creio eu, que está aí. A segunda razão é que o tipo de conflitos a que se passou a dar mais atenção, não sei se é suficiente, se não, não vou discutir isso, mas o tipo de conflitos a que se passou a dar mais atenção, que são conflitos, sobretudo, nas chamadas periferias do sistema internacional, que são marcadas por um vai e vem de violências entre a paz e a guerra. Ou seja, violências de guerra, típicas de guerra, mas ao mesmo tempo violências de alta intensidade em contexto de paz formal. Isso fez com que o movimento pacifista perdesse clareza no seu programa. O movimento pacifista continuou concentrado em questões tradicionais, do género armamento pesado, do género catástrofe nuclear, do género, por aí vamos, esta também, e não foi capaz de se ajustar à natureza, digamos, da multiplicação de conflitos que pontuam a nossa realidade nas últimas duas ou três décadas. Isto dito, eu creio que estamos agora a entrar num tempo novo. E esse tempo novo não é por causa da guerra da Ucrânia, mas acho que ela traz alguns elementos de reflexão importantes para a nossa discussão. Esse tempo novo, a meu ver, vai no sentido de desafiar o movimento pacifista de várias maneiras. No meu capítulo deste livro, que é um capítulo que tem para aí três páginas, portanto, lê-se bem, é uma coisa que se lê no intervalo de um jogo de futebol. Neste capítulo eu identifico quatro desafios ao movimento pacifista que creio que decidirão da sua força e da sua fraqueza no futuro mais ou menos imediato. O primeiro desafio é este. Se alguma coisa há de importante, de destacar na guerra que está a decorrer na Ucrânia, é que é uma velha guerra. É uma guerra velha em todos os sentidos. É uma guerra entre exércitos nacionais, claro, com tropas irregulares, com mercenários, com certeza, com exércitos privados, certo. Mas é, digamos, o retorno a uma guerra travada por atores clássicos, estados, por exércitos que representam esses estados, com armamento convencional, e por território. Por território e por, digamos, domínio político sobre o território e sobre as pessoas que habitam nesse território. E, portanto, face a isto, eu acho que o movimento pacifista está desafiado, como nunca,
a tomar posições claras sobre uma questão dificílima, que é a questão de saber se o valor da paz é um valor absoluto ou se é um valor que pode ser suscetível de exceções em determinados contextos, como, por exemplo, lutas pela autodeterminação, resistência a agressões. Não é? E, portanto, o movimento pacifista tem que dizer ao que vem. E eu creio que uma das grandes dificuldades, uma das razões do atual apagamento neste contexto, aqui na Europa, desde logo, no norte do sistema internacional, no norte do planeta, como se quiserem, uma das grandes dificuldades é precisamente essa, é a dificuldade de dar resposta a isto. Acho que o movimento pacifista é muito heterogéneo na resposta a isto. Isto é, há quem dentro dele defenda o caráter absoluto e incondicional da paz, há quem entenda que a paz é uma coisa que é um bem entre outros e que precisa ser articulado com outros bens. Primeiro ponto. Segundo ponto. Neste capítulo eu também enuncio um segundo desafio, que é este. É o desafio de reconhecer o contínuo de violências entre a guerra e a paz. Ou seja, o movimento pacifista tem estado muito orientado para as situações de guerra formal. Okay? E, portanto, é um movimento anti-guerra. E, com isso, perde, provavelmente, a capacidade de se pronunciar sobre muitas guerras que existem dentro da paz, para utilizar um jogo de palavras que, enfim, costumamos utilizar aqui nesta casa, e que é justamente uma grande dificuldade em tomar posição, enquanto movimento pacifista, sobre as violências de alta intensidade, de alta letalidade, que existem em contextos de paz formal. Ou seja, o movimento pacifista, para se levar a sério, tem que saber ter uma posição clara e ter um discurso certo sobre violências estruturais, sobre violências físicas, sobre violências culturais, que vão estando muito presentes, não é, nas sociedades que estão formalmente em paz. Terceiro desafio que eu enuncio neste meu capítulo é que o movimento pacifista está desafiado a ser voz de um princípio fundamental, que é o título de um livro do Johan Galtung, que é A Paz por Meios Pacíficos. E o movimento pacifista está desafiado a dizer como é que isso se faz. Como é que se conquista a paz através de meios pacíficos. E, portanto, o movimento pacifista precisa de, ou está confrontado com a necessidade de deixar de estar hiperconcentrado na catástrofe nuclear ou no comércio internacional de armas, que são problemas, evidentemente, da maior importância, como é óbvio, e o movimento pacifista só pode ser um dos sujeitos principais da produção de pensamento e discurso e da ação política sobre isso, mas também precisa de se pronunciar sobre, acima de tudo, sobre propostas de caminhos pacíficos para a paz, que é o mais difícil de tudo. Que é o mais difícil de tudo. O mais fácil, e que faz as nossas vidas, das várias gerações que aqui estão, o mais fácil é dizer que fazemos a guerra para conseguir a paz. É o que está a acontecer. É o que acontece sempre. As guerras são sempre feitas para atingir a paz. E, portanto, depois aquilo é um processo de... Como é que se chama? De piloto automático, não é? Piloto automático. Ora, neste caso, eu acho que se há um sujeito com a obrigação de trazer para o debate formas pacíficas de conseguir a paz, sobretudo em contextos de alta violência, é o movimento pacifista. E eu não tenho a certeza de que seja capaz de dar este contributo facilmente. E, finalmente, o quarto e último desafio que eu identifico aqui neste meu capítulo é o desafio da interseccionalidade. Ou seja, é, no fundo, dizer aquilo que é óbvio, isto é, o movimento pacifista só faz sentido em articulação com outros movimentos, com outras linhas de atuação, com outros sujeitos, não é?
Não faz sentido, por tudo o que eu acabei de dizer e por muito daquilo que eu não devia ter dito e não disse, não faz sentido que o movimento pacifista não esteja intimamente articulado, às vezes em tensão difícil, com os movimentos que se batem em escala global pela autodeterminação dos povos, por exemplo. Com tudo o que isso traz de dificuldade. Ou não faz sentido um movimento pacifista que se pronuncia sobre as violências várias de alto calibre, de alta intensidade, um movimento pacifista que o faz, que faz assim, isto é, que fala das violências do cotidiano e não apenas das guerras, esse movimento pacifista tem evidentemente que estar de braço dado com um movimento feminista, por exemplo. E com outros movimentos e com outros sujeitos, não é? Um movimento pacifista que quer levar a sério o desafio, que queira levar a sério o desafio de ser competente na definição de caminhos pacíficos para a paz, precisa de dar as mãos a uma série de atores, a uma série de entidades, não é? Que não cabem no cânon ocidental liberal. E que vão à procura de outros saberes, de outras formulações, não é? De outras mundividências, que sejam capazes de trazer justamente esse saber. Pronto. E, portanto, estamos a falar de um sujeito social e político que está em grandes dificuldades e estes quatro desafios só acrescentam dificuldades ao pobre do sujeito. Portanto, eu não estou a ajudar nada, mas acho que, francamente, e foi esse o contributo que eu quis dar para este livro, acho francamente que um movimento pacifista que queira voltar a ser forte, mantendo-se no registro tradicional, terá uma força muito pouco forte. Enfim, passo o jogo de palavras que eu acho que todas e todos compreendem. Mas não foi para me ouvirem que cá vieram, e fizeram muito bem, e eu também vim cá para ouvir o Sean Armida e o Manolo de hoje, e não sei qual de vocês é que começa. Quero que eu. Sean. Bueno, muito obrigado por convidarnos. Hay 5 años estuvimos aquí a última vez, ¿no? En cuanto pasaron varios libros, pasaron moitas cousas, mudou moito o mundo, no caso de España, fracasou a nova política. Eso, moitas cousas pasaron. Entón, non somos os de hai 5 años, bueno, eu por lo menos non son os de hai 5 años, que eso non sei se é bo ou mal. Eu fixen, como Teresa xa me chamou a atención, que vou falar 40 minutos, vou intentar. 40 minutos non vou falar. Non vai con eso. Entón vou facer o máis esquemáticamente posible unha charla que organizaba da seguinte maneira. Partindo da idea da paz perpetua de Kant, pois obviamente non podemos abstraernos da guerra de Ucrania, por tanto tamén vou falar da guerra de Ucrania. E ao final intentar dar resposta a isto que preguntaba o libro e que preguntaba ao propio seminario, non, que foi de pacifismo. O primeiro que quero dicir son 3 cousas. Bueno, primeiro, a importancia das fontes. Estamos no mundo que estamos, é dicir, o mundo que estamos é o seguinte, desde o meu punto de vista, as fontes non teñen importancia, ou cada vez teñen menos importancia. E cando digo as fontes, non só me refiro ás fontes da veracidade, non? Que todo estamos na posverdade, todo se a mentira vale o mesmo que a verdade e todo se instrumentaliza, non? Por lo tanto, a fonte da verdade tamén é moi importante, sobre todo pois que temos unha concepción metodolóxica historiográfica, non? Pero tamén me refiro ás fontes das fontes de no campo das ideas, non? Si os que compren o libro, bueno, os que nos escoiten agora verán que non temos a mesma visión do movimento pacifista, seguramente os 21 que escribimos no libro. Eu sempre digo que eu son un pouco o rara avis neste libro, porque os demais son pacifistas puros, eu non. Entón, como eu non, son un pouco o heterodoxo da heterodoxe, non? E isto ten moito que ver cas fontes, porque ao final eu creo que un dos grandes problemas que ten, non o pacifismo, non o feminismo, non o ecoloxismo, senón a propia esquerda, o propio movimento do cambio,
a incapacidade de centrarse nas fontes orixinais, non? É dicir, de evaluar todo, de evaluar todo, e ao final estar centrado nos problemas periféricos en vez de nos problemas centrais. Bueno, pois eu reivindico volver ás fontes, non? Non como unha reivindicación ortodoxa, que eu son todo menos ortodoxo, pero sí da reivindicación de cando se vai ás fontes se vai ao saber orixinario, non ao saber do intermediario, non? Porque o intermediario tende a manipular ou a instrumentalizar ou a mudar a propia iniciativa do orixe, non? Do clásico, non? Bueno, hai outra cosa que sí que quero decir, a ver, eu creo que hoxe non podemos xa falar, creo que xa non ten sentido falar de políticas nacionales e políticas internacionales, eu creo que saltou polos aires esa línea divisoria, hoxe non hai políticas nacionales nin políticas internacionales, estamos nun mundo donde a política internacional é política nacional e a política nacional tamén é política internacional, por tanto, eu creo que tamén hai que intentar romper con esa dinámica, non? De ver as cousas que pasan noutra parte do planeta como algo alleo, como algo de política internacional, que en todo caso interesa aos estados, aos políticos e tal, non, é parte da política nacional, non? E hai outra cuestión que ten moito que ver co que escribe Teresa moitas veces sobre as paces, sobre o valor da justicia social na construcción da paz, o papel da muller despois nas posguerras, non? Todo isto que nos escribe moitas veces e que en realidad a mí me leva a reflexión de o conflito, ou a guerra, ou a paz teñen moito que ver ca justicia social e tamén ca democracia, non? Por lo tanto, tamén estamos nunha, entre comillas, movimento democrático, non? Cando falamos de movimento pola paz, non? Bueno, no tratado este que escribía, en realidad, eu non vou ser pesimista, sei que todos decimos estamos nun mundo en guerra, tal, bueno, o mundo sempre estuvo en guerra, e máis os clásicos da esquerda decían que a violencia era partera da historia, non? Por lo tanto, bueno, xa, partindo de aí, venga, dalle. O problema é que, para min, o peor da historia da humanidade non é ahora, non? O peor da historia da humanidade, e vou non defender donde sexa, é o século XX. O século XX é o gran horror da humanidade. Por que? Pois, unha polo salto cuantitativo de guerras e de conflictos armados no mundo, non? Pero sobre todo por un salto cualitativo, es decir, a primeira e sobre todo a Segunda Guerra Mundial foron un salto nas víctimas civiles dos conflitos, nas víctimas que non estaban implicadas directamente nos conflitos, non? E se xa falamos de Guerra Fría, que foi todo menos fría, é un horror, é un horror, é un sinsentido de dictaduras, guerras locales, donde, ademais, controladas por dous grandes superpotencias, utilizaban peóns nun conflicto de tableiro internacional este que ao final non ten moita lógica. E digo isto porque é verdad que a guerra de Ucrania, da invasión de Ucrania por parte de Rusia, é algo que podríamos decir, bueno, é un conflicto actual. Non, pero ten moito que ver como se pechou a Guerra Fría e tamén en parte é subsidiario dese século XX. Non, por lo tanto, isto hai que ter en conta. Pero digo que son optimista porque, en realidad, o gran tratado de Kant empeza a cumplir aí 70 anos, non? É dicir, é despois da Segunda Guerra Mundial, con o nacimento da ONU, con certo nacimento de un marco internacional de relacións, de intentar crear un dereito internacional determinado, cando se empezan a poñer en marcha algunhas das ideas que tiña Kant, non? Por lo tanto, se a historia da humanidade é unha historia de violencia, bueno, pois levamos moi pouco construindo estruturas de dereito, estruturas éticas, estruturas xurídicas de paz, de globalidade, non? E, polo tanto, eu creo que iso tamén nos debe de levar a pensar que, bueno, non hai tanto tempo, non hai tanto tempo de todo isto, polo tanto, tamén hai que darle tempo a que senten as cousas. De todas formas, hai tres principios que Kant escribía no libro que me resulta moi, os vou ler porque me resultan moi asustados ao que estamos vivindo, non? Unha dos principios que además parecen premonitorios, non? Un dos principios que decía Kant era que os tratados debían de ser inválidos cando os tratados de paz que se teñen asustado con reserva mental por certos motivos capaces de provocar no porvir outras guerras, non? Bueno, a primeira guerra acabou cun tratado de paz onde se humillou a Alemania e provocou
Oye, no estoy justificando a los nazis, estoy explicando. Porque esto es una cosa también que a izquierda no me entiende. Una cosa explicar y otra justificar. Entonces, como se mezcla todo. Entonces, la Primera Guerra acabó con un contrato de paz que, en el fondo, deu argumentos para la Segunda Guerra, ¿no? Y la Segunda Guerra, la Guerra Fría, supuestamente para Putin, acaba con una humillación de Rusia. Después, si queréis, hablamos de eso, porque niego la mayor, no hubo ninguna humillación a Rusia. Y que provoca de alguna manera este ansia de Rusia de recuperar ese terreno perdido, esa humillación que sufre, es existencial, ¿no? Que bien existencial. En realidad, lo que quiere es volver al mundo de Yalta, ¿no? Y el mundo de Yalta es un desastre. Después, si queréis, entramos, ¿no?, en la discusión del mundo de Yalta. Un segundo precepto de Kant era: ningún Estado independiente puede ser adquirido por otro Estado. En ningún Estado debe interferir por la fuerza en la Constitución y en el gobierno de otro Estado. Bueno, no hay mucho que decir. Yo creo que tenemos experiencias múltiples en la historia de la humanidad, no solo ya que no se debe de invadir un país reconocido, en este caso por la ONU, que es un Estado independiente, sino que incluso tenemos experiencia de que las mejores ideas de libertad, de emancipación de la humanidad, cuando se elevan impuestos a otro país, son un desastre. Bueno, los soviéticos quisieron llevar el socialismo a Afganistán y acabó como acabó. Bueno, también quisieron llevar a Hungría, a Checoslovaquia, a todos estos países, ¿no? Pero también tenemos la historia de España, ¿no? Cuando los franceses nos vinieron a traer las ideas de la emancipación, de la Revolución Francesa, en realidad, lo que consiguieron es poner a gente en contra, ¿no? Bueno, pues la democracia no se puede exportar, los ideales no se pueden exportar, y las dinámicas de cada país son las dinámicas de cada país, ¿no? Y el tercero punto que decía Kant era: ningún Estado que esté en guerra con otros debe permitir su uso de hostilidades que imposibiliten la recíproca confianza en la paz mutua. Bueno, no voy a decir nada, porque hay un amigo mío que dice: negociar con Putin es peor que con Carter de Sinaloa. Algo de eso hay, ¿no? Porque te puede envenenar un negociador. Esto pasa, ¿no?, todos los días. Entonces, claro, estamos en el siglo XX. Como yo decía antes, el siglo XX fue un horror, porque en la Primera Guerra el 30% de las víctimas fueron civiles. En la Segunda Guerra ya fueron el 60%, y en los conflictos de la Guerra Fría llegaron al 80%. O sea, gente que no tenía que ver con la guerra, que no estaba implicada directamente en la guerra. Y por lo tanto, todas esas masacres y esos genocidios de sociedad civil, bueno, se podrían explicar por, pues, se nos fue la mano, ¿no? Vamos a decir, se nos fue la mano, como se dice la... Pero en realidad, en el siglo XXI se puede explicar así. Es decir, no todos tenemos un móvil que, si queremos llegar ahora a cualquier sitio, ponemos aquí y nos indica ruta exacta y llegamos al sitio. Es decir, tenemos una tecnología que nos es capaz de dirigir al sitio exacto con una diferencia de metros, o poco más de metros, ni tan siquiera de metros. Bueno, por lo tanto, ningún ejército en el siglo XXI puede decir que hay un desvío de armamento que acabó masacrando un hospital o masacrando una casa. No tengo una explicación, ni tan siquiera tecnológica, ¿no? Simplemente hacer daño a la sociedad civil por hacer daño, ¿no? Por causar el terror en la sociedad civil. Pero se digo, ¿no? Yo no creo que estemos en el peor de los mundos, ¿no? Nuns días se vai cumplir, e isto xa ten que ver co que José Manuel nos intentaba decir onde está o pacifismo. Nuns días se vai cumplir o 20 aniversario do que eu chamo, e creo que hai máis xente que o chama, o nacimento da cidadanía global. Hai 20 anos, por culpa da guerra de Irak, se movilizaron no mundo enteiro e á vez millóns de persoas rechazando a invasión en aquel momento de Estados Unidos e os seus aliados a Irak, ¿no?, coa excusa peregrina de que había armas de destrucción máxima, ¿no? Ben, ese é o nacimento da cidadanía global. É dicir, hai 20 anos naceu a cidadanía global. Entón, que pasou en 20 anos para que houbera aquelas movilizacións de millóns de personas e hoxe, ante un conflicto como o de Ucrania, aparentemente non se movilice nada? Bueno, esta é unha das cuestións que hai que resolver, ¿no? Ademais, no caso de España, se cumple o 40 aniversario da entrada de España na OTAN. Sabéis que a entrada de España na OTAN foi unha entrada, vamos a decirlo así, traumática, ¿no?, porque fracturou a esquerda. A esquerda, inicialmente, que estaba en contra do ingreso de España na OTAN, así que chegou ao goberno, unha parte da esquerda promoveu un referéndum para incorporarnos a OTAN. Bueno,
Entón sabemos canta xente estaba en contra da OTAN naqueles hai 40 anos. Sabemos que polo menos un 43% da población española votou en contra de entrar en España na OTAN. Hoxe as enquisas sociolóxicas todas, desde as públicas hasta as privadas, confirman que son un 6% dos españoles que están en contra da OTAN. Un 6%. O sea, non é nada. E máis, acaba de producirse en España o cumio, un dos cumios internacionales da OTAN, e as movilizacións que hai 40 anos foron de millóns de personas contra a OTAN, ahora foron de escasamente centenares de personas en Madrid. Por lo tanto, isto tamén debe ser motivo de reflexión. Que cambiou na sociedade española, e imagino que igual que na española, en outras, para que a OTAN fora vista como un enemigo na Guerra Fría, nas postrimerías da Guerra Fría, e hoxe, cando menos a xente non lle dé un reparo, non? Claro, hai un primeiro motivo que pode explicar por que o movimento pacifista o movimento porque acabe a guerra esta non tenga capacidade de movilización. Pode ser un motivo, ten lógica, non? Que é o seguinte, é verdad que os novos movimentos sociales, feminismo de terceira xeración, o pacifismo, o ecoloxismo, ou outros ciudadanos que están surdindo, que surdiron nos últimos anos, non teñen unha capacidade de estrutura organizativa como os movimentos clásicos, como era o movimento obreiro e tal, e eso os fai ser máis líquidos, non? Bueno, pues, que aparecen e desaparecen máis en función da xenda política, de certos intereses e tal. Bueno, pero eso non explicaría entón por que hai 20 anos se mobilizaron millóns de persoas contra Irak e ahora non. Pero bueno, eso sí que explica a incapacidade que ten o propio movimento, desde o meu punto de vista, para marcar as axendas e que non llas marquen outros. Vale. Porque eu creo que, cando falamos da crisis do pacifismo ou de onde está o pacifismo neste momento, en realidad habría que preguntarse onde está a esquerda. O mellor, esa sería a pregunta que habría que responder. ¿No? Por lo tanto, é verdad que o pacifismo, igual que os outros movimentos actuales, son máis líquidos, pero tamén teñen unha oportunidade, que son máis transversales. É dicir, o movimento obreiro, ao fin e ao cabo, era un movimento corporativo, por moita dimensión que tuvera, ou outros movimentos, o movimento feminista, o movimento ecologista ou pacifista, se supón que son movimentos dunha transversalidade enorme, porque nadie vai estar en contra dos dereitos da muller, ou nadie vai estar en contra do planeta, ou nadie vai estar en contra da paz, non? Sería de locos, hasta as mises cando son nombradas dicen estoy por la paz mundial, ¿no? É así, ¿no? Entón, para mí, ¿dónde está o medio da cuestión? Que vamos á guerra de Ucrania. E sei que non vou coincidir con moitos de vos, seguramente, ou sí, non sei, porque... Vale, eu creo que hai momentos históricos e marcadores que cambian, trastocan a visión dos acontecimentos. Eu creo que nos últimos 50 anos asistimos a dous. Un foi a caída do muro de Berlín e outro é a guerra de Ucrania. Para mí son os dois máis importantes. É certo que certos movimentos fundamentalmente americanos e europeos, gobernos e tal, nos puseron todo o día mirando para o islamismo radical, a raíz das Torres Gemelas e tal. Pero incluso se nos anunciou, como ahora se nos anuncia a Terceira Guerra Mundial por culpa de Ucrania, se nos anunciou que por culpa das Torres Gemelas iba a vir a Terceira Guerra Mundial. Bueno, estamos en Terceira Guerra Mundial permanente. Pero o certo é que a mí a caída do muro de Berlín e de Ucrania son dous acontecimentos que cambian a historia. E ademais que teñen relación polo que dixía antes, porque a caída do muro de Berlín e a guerra de Ucrania teñen que ver no fío conductor do que está pasando. Vale, entón, segundo aspecto, a invasión de Ucrania e as tres crisis que lle chamou, non? Primeira é unha crisis democrática. É verdad que estamos nun proceso de cambio, bueno, os que estades aquí o sabedes por o profesor Sousa e por todos os que traballades nese tema, que o cambio de paradigma, o fin incluso do contrato social, da modernidade, todo isto está en crisis, a propia democracia liberal está en crisis. E isto é verdad, e é verdad que estamos nun cambio tamén de mundo, ¿no? Dun mundo bipolar este-oeste a un mundo primeiro unipolar, ahora máis bipolar, porque hai unha competencia fundamentalmente entre China e Estados Unidos, onde
Europa non xoga un papel que debía de xogar, etc. Bueno, tamén é verdad, desde o meu punto de vista, creo, que a dicotomía esquerda-dereita xa non dá resposta aos problemas. Hai tempo que non dá resposta aos problemas. É máis, todos os movimentos dos últimos anos, vencesan movimentos en América Latina, vencesan movimentos democráticos na Europa post-soviética, vencesa as revolucións árabes no seu momento, vencesa a 15M en España, bueno, movimentos que pode haber en Europa ou no mundo tal, teñen máis que ver co tema da democracia que co tema esquerda-dereita. Son plantexamentos que teñen máis que ver que a democracia. En dous aspectos. En algúns casos, para exixir as democracias liberales un avance máis radical e que se superen certos límites que teñen. Noutros casos, simplemente son movimentos polos dereitos humanos, polas libertades básicas, ¿no? Como está pasando ahora en Irán, coas mulleres, etc. Bueno, entón, isto é, para mí, é central. Porque, ademais, non só porque é central, porque, ademais, neste mundo, as novas autocracias xa non son as autocracias nin as fascistas, nin as estalinistas, non, son novas autocracias incluso que permiten un certo participación electoral. Son autocracias con participación electoral e, por tanto, son máis difíciles de desenmascarar, non? Bueno, pero estamos nese mundo, non? Nun mundo donde, entre a democracia e a autocracia, non? De novo. E isto, para mí, é a primeira cuestión. A segunda cuestión da crise de Ucrania, que deixa encima da mesa a crise de Ucrania, é o ensimismamento europeo. A ver, eu creo, o problema de Europa non é agora. Se agora vamos a cambiar a dependencia rusa por a dependencia norteamericana. Para mí, o problema de Europa é que nos últimos 20 anos se pasou de ter unha dirigencia en Europa que creía no proxecto europeo a unha dirigencia europea nos últimos 20 anos que non creía no proxecto europeo. E, polo tanto, para mí non é desligable as políticas de austericidio, de recortes, de ataque aos dereitos sociais, o desmantelamento da Europa social que levou a cabo Merkel ou outros dirigentes europeos, con tamén esa creación de dependencias estratégicas de Europa de Rusia ou de outros autoritarismos. Quere dicir, claro, o sea, Europa ten un problema, bueno, que puso de relieve esta guerra, non? Ten un problema de que depende productivamente de materiales que non se producen en Europa, depende energéticamente de enerxías que non se, nin limpias, nin non limpias, que non se producen en Europa, depende de, incluso depende de, que isto en términos pacifistas é moi increíble, non? Porque é a paradoxa, non? Sempre decimos, hai que baixar o gasto militar. Vale, eu como idea podo estar de acordo. Pero, ao final, cando temos un conflito, decimos, dependemos dos Estados Unidos. Se non queremos depender de Estados Unidos, tenemos que ter un modelo de defensa europeo. Porque senón sempre dependeremos de Estados Unidos ou de outros. É dicir, a construcción dun espacio, en este caso como europeo, democrático, social e propio con peso na política global, supón tamén ser donos da soberanía energética, da soberanía ecolóxica, da soberanía alimentaria, da soberanía productiva e da soberanía defensiva. Porque senón, de alguén vas a depender. En algún momento de alguén vas a depender. E, por lo tanto, eu creo que... me quedan tres minutos. Sí, pero vou acabar. Entón, para mí ese é outro dos grandes problemas. E o terceiro problema que a mí me resulta alucinante con esta guerra é o problema nacional, o das identidades. Eu creo que estamos no século XXI. Xa non se poden construir as nacións como identidades unívocas ou unidimensionales. Non, estamos en sociedades cada vez máis plurales tamén na identidade das persoas. E, ademais, onde as identidades poden ser múltiples. Eu sempre poño o exemplo noso, non? É dicir, hai xente que pode construir as súas identidades dicindo eu son tal e non son tal. Bueno, pero eu creo que ti pode ser identitariamente galego, identitariamente español, identitariamente europeo a vez, e non pasa nada. E xa non falemos das sociedades onde os orígenes son distintos, que cada vez van ser máis, e, polo tanto, hai que construir
xa non vale o carácter étnico nin o carácter de identidade nacional para construir unha sociedade democrática. E, polo tanto, as excusas de eu vou invadir eso porque son filo tal ou son... A mí non me vale. Quero dicir, realmente non me vale, porque entón podríamos dicir, bueno, e España e Portugal deben de invadir Brasil porque son portugueses, son españoles, ou España e Argentina, porque aí hai minorías españolas. Non, non hai minorías, nada. Hai que construir sociedades do século XXI con construccións identitarias plurales. Isto é lo que hai. E isto é lo que hai. Vale, acabo. E xa paso ao último punto. Entón, dando resposta á pregunta. Donde está o pacifismo? Donde están os pacifistas? Mirad, antes pues, poño o exemplo de como cambiou a sociedade española con respecto a outra. Vale, pero a outra pregunta que cabería facerse, por que países coa trayectoria democrática de respecto aos dereitos humanos, de neutralidade activa como Finlandia e Suecia, están pedindo o seu ingreso na OTAN? É unha locura, se se pasaron a vida defendendo o contrario. Bueno, pues esto también es algo que no voy a explicar, luego si no debates si quieres explicar. Pero sin duda tiene que ver con las nuevas amenazas. Cuando alguien se siente amenazado, digo, hostia, es que esto yo me la juego. Y si no me la juego, esto... Vale, entonces, por acabar. Y esta vez sí, por acabar. Tendemos a pensar que lo que no se mueve con nuestros repertorios de movilización no existe. Vale, entonces, es verdad que no hubo millones de personas na rúa movilizándose a favor do fin da guerra ou a favor de que Ucrania non se invadida ou a da igual. As estadísticas din que hai porcentaxes de población en contra da guerra amplios, que a maioría dos habitantes saben exactamente quen invadiu a quen, non Polonia invadiu a Alemania, sino Alemania invadiu Polonia, e polo tanto a xente ten claramente, sabe discernir o que pasa. Tamén sabe que hai causas. Obviamente, que as cousas non son simples, que hai causas que poden alegar os distintos agentes que están na guerra. Pero a xente sabe o que hai. E eu que, non sei se aquí hai esta tradición, pero en Galicia hai a tradición das verbenas populares. En verano hai moitas verbenas. Tocan grupos de música, e a xente se reúne, hai comisión de festas que son casi ilegales, porque ora o goberno les obriga a pagar impuestos, entón é todo moi complexo. Pero as verbenas non desaparecen, entón se xuntan miles de persoas en romerías e en festas, tal. E cando vas a esas festas, e a mí me gusta ir, ves que sempre, en este verano, había mesas das comunidades de montes ou das comunidades de festas, pois pedindo axuda humanitaria para a Ucrania, tal, que dicir, que había unha movilización social. Que pasa? Que era con repertorios da dereita, tradicional, non era con repertorios da esquerda. Entón, nos tendemos a pensar que os repertorios que non somos nosos, ben, e os repertorios que non somos nosos tamén son moi importantes, porque seguramente son mayoritarios sociales e nos pensamos que son mayoritarios. Isto é unha reflexión. Por lo tanto, cando desaparece o pacifismo das movilizacións, non é que desaparezca a idea o ideal da paz. E remato xa. Mirad, pa min, sei que Manolo non coincide con eso, porque temos falado, hai tres tipos de pacifismo, ou tres tipos de pacifismo en función de orixen do pacifismo. Un é o que lle chamo o pacifismo táctico, político, se queredes decir, é dicir, aqueles que usaban a violencia e de repente non lles dá resultado político e deixan a violencia, pero en realidad les daba igual, podían seguir matando. Non ten un problema moral coa violencia, ten un problema político, que xa non encaixa. Entón, este lo conocemos ben en moitos países, e este é un pacifismo táctico, político. Pa mí hai outro que é o de carácter máis estratégico, que é o pacifismo democrático, que ten que ver cos dereitos humanos, cos dereitos dos povos a defenderse, a construirse en paz e tal. Este é un segundo pacifismo. E hai un terceiro, que é ese, o supremo pa mí, que sería o pacifismo ético, ¿no? Da xente que di, a paz está como un valor, que dice antes, non ten que ver con outros movimentos, está como un valor supremo por encima de todo. Bueno, eu admiro ese pacifismo ético, e máis, debe estar na cúspide do noso objetivo. Admiro porque eu non son pacifista ético, o reconozco, pero eu son máis ben pacifista democrático. Que penso? Que o pacifismo ético é de alguma maneira o incontestable, non? O objetivo puro. Pero eu creo que hoxe as urgencias teñen máis que ver con pacifismo democrático, que a defensa do que decía antes, dun mundo que se debate entre a democracia, despois podemos ver que adjetivos de democracia, porque podemos poñer moitas,
y las nuevas autocracias. Y yo creo que ese, para mí, ese es lo que le digo. Muy bien, Manolo. Bueno, muchas gracias, muito obrigado por estar aquí acompañándonos. Para mí es un placer, bueno, para nós es un placer estar en Coimbra, aquí no CES, no marco deste curso de doutoramento, e por iniciativa de Xosé Manuel, a quen coñecemos e seguimos desde hai xa moitos anos. Imos maiores, non? Exactamente. Cada vez máis maiores. Maior placer estar nunha universidade tan prestixiosa, ben antigua, de 1537, e sobre todo por 1937, 1937, aqui em Coimbra, definitivamente. Bem, e sobretudo porque vimos a falar de paz, de pacifismo, de pacifistas, con alumnos e alumnas, supoño que estades a facer o vosso doutoramento. Imos falar do pacifismo. O título do libro é un título en pasado. Eso xa é unha provocación para que logo no debate comentemos, non? Se efectivamente o pacifismo é algo do pasado. Pero tamén imos falar dos pacifistas, das pacifistas, e preguntarnos onde están. O libro pretende contestar a eso tamén. Moito obrigado tamén por estar con Xosé Manuel, con Xoán, por compartir esta palestra e tamén por ter participado como autores no libro que titulamos Adeus ás armas, que foi do pacifismo. Vou a distinguir dúas partes na miña intervención, unha máis breve para decirvos que é o Seminario Galego de Educación para a Paz, polo menos para que teñades alguna idea, e logo vou entrar no contido do libro. Ben, o Seminario Galego de Educación para a Paz é unha organización non gubernamental, unha entidade que nace como un seminario de investigación alá por 1985, e do que eu teño a honra de ser o fundador desa entidade. Polo tanto, ten unha moi longa trayectoria de actividades. Aquí trouxen alguna publicación, non podía traer máis porque os libros ocupan lugar, pesan moito, e entón poderlos pasar por aí por si queredes botarles unha ollada, pero hai moitos máis, non? Digo que naceu en 1985 e rematou as súas actividades no 2017, formalmente por circunstancias biolóxicas de aposentamento dos titulares, cansazo tamén, hai que recoñecelo, e decidimos dar por rematada esa existencia, esa oportunidade, pero permanecen bueno, pues, os principios, os valores e a obra, as publicacións. O seminario naceu no marco dun sindicato galego do ensino e a investigación, que estaba confederado nunha central que se chamaba a Confederación Xeral de Traballadores Galegos, que era unha central sindical obreira, que logo se fusionaría coa intersindical galega, non portugués, sí, galega, e dou lugar ao que hoxe a Confederación Intersindical Galega, que é a primeira forza sindical na Galiza, por diante de Comisións Obreiras e da UGT, que son, digamos, o sindicalismo clásico e tradicional en toda España, non? Formamos aquel seminario un pequeno, moi pequeno grupo de profesores e profesoras, non máis de 10, houve alguna variación, pero non máis de 10, o que sí importante de todos os niveis do ensino, da educación, desde a educación preescolar, a educación infantil, até a universidade. E o motivo do nacemento, o entenderedes
perfectamente deste seminario ten moito que ver co contexto dos anos 80. É a época da ameaza nuclear, máis propiamente dita, o despregue dos chamados euromisís en Europa, o fortalecemento da Alianza Atlántica, da NATO, como lle chamades vos, a OTAN que lle chamamos nos, e sobre todo co auxe do movimento pacifista en toda Europa e tamén nos Estados Unidos principalmente. Daquela, este sindicato do ensino formaba parte da Federación Internacional de Sindicatos de Ensino, a FISE, que logo confluiu e formou a Internacional da Educación. Aquí coincidimos, e me gusta recordarlo, con sindicatos do ensino de diversos países, entre eles de Portugal. Nos mantiñamos unha relación moi fluida, moi cordial, moi estable, co sindicato dos profesores do Norte, que eu non sei se iso sigue existindo en Portugal. Ou non. Bueno, formábamos parte dun movimento internacional, en aquel momento, de educadores para a paz, que se chamaba Teachers for Peace, e traballábamos nese marco. Logo, o seminario evoluciona pola súa parte, rompa as súas ataduras, digamos, de orixe sindical, e as preocupacións céntranse na educación para a paz, na resolución pacífica dos conflictos, na mediación, na convivencia escolar, no tratamento da violencia de xénero, no abuso, na transversalidade, moi particularmente a partir dos anos 90, que cando se aproba en España a Lei de Ordenación General del Sistema Educativo, que é unha lei que inclúe por primeira vez a educación para a paz como un eixo transversal obligatorio do currículum. Eso foi unha conquista extraordinaria dos movimentos pola paz, de educadores pola paz, no conxunto do Estado. Durante este período, o seminario publica numerosas unidades didácticas sobre outros tantos contidos da educación para a paz, que son distribuídas, ademais, gratuitamente a todos os colexios e institutos de Galicia. Isto, agora, cando contas, a xente non o cree, pero pulsino fixemos, non? Unidades como sobre a inmigración, sobre a tolerancia, sobre os dereitos humanos, sobre a solidariedade, sobre a violencia contra a muller, sobre o ecopacifismo, sobre a violencia nos medios de comunicación. Estou dicindo algunhas, son máis de 30 unidades didácticas que se publicaron en ese tempo. Todas teñen a mesma estructura, unha primeira parte máis de carácter teórico e unha segunda parte que para nós era máis importante, que tiña que ver con actividades de carácter práctico para realizar nas aulas, que eran xogos cooperativos, dinámicas de aula, desde unha perspectiva da investigación acción e tamén do que se chama, o que chamábamos, o método socioafectivo ou método sociocrítico, que era facer sentir o alumnado os problemas na medida do posible, a través de xogos, contos e outras dinámicas, non? Paralelamente, fomos publicando libros máis teóricos sobre diversos aspectos de carácter máis metodolóxico, por exemplo, acción titorial, transversalidade e resolución de conflictos, sobre a marxinación, sobre o medo na escola, no ano 91, sobre ecopacifismo no 92, en Son de Paz, propostas didácticas para as aulas no 96, Educar para Padres do Conflicto, que anda por aí no 99, Cinema para Convivir, que tamén o trouxen no 2001, e ao tempo promovimos a celebración nas aulas do Día Escolar pola Paz e a Non Violencia cada 30 de xaneiro. No Estado Español non se celebra o Día Internacional pola Paz no mes de setembro, porque aínda non hai aulas en moitos sitios, e se escolleu o 30 de xaneiro, que é o aniversario da morte de Gandhi, para celebrar o Día Escolar pola Paz. Bueno, nos ofixemos unha conmemoración oficial e moi celebrado en escolas e institutos de Galicia. Organizamos tamén encontros de educación para a paz todos os anos, máis de 25 anos de encontros, con participantes
muy ilustres, entre ellos varios premios Nobel da Paz a lo largo de todos estos años. Y nos vinculamos también a las actividades y dinámicas del Foro Mundial de Educación, nos incorporamos a su secretariado, estuvimos vinculados al Foro Social Mundial, participamos muy activamente en varios de los foros sociales mundiales, en Brasil, en Caracas, etc. Y remato este percorrido con alguna referencia metodológica y teórica que están, obviamente, los distintos grupos que por la misma época nacieron en el Estado español, también en Portugal, en Europa e América Latina, también en los Estados Unidos. En España, autores como Federico Mayor Zaragoza, Mariano Aguirre, Vicens Fisas, Picafón, Mario Oianguren, Rafael Grasa, muchos forman parte de ese libro. A nivel internacional, pues lógicamente somos muy devedores de la pedagogía de Paulo Freire, somos unos fans incondicionales de Paulo Freire, pero también de Johann Galtung, de Jean-Paul Lederach, de Betty Rindon, de Ramonet, de Boaventura de Sousa Santos, hay que decirlo aquí baixinho, que no se entere nadie. Bien, la segunda parte de mi intervención pretende presentar un libro do que José Manuel y Xoán Hermida son también coautores. O libro que estamos a presentar no es un tratado académico, no quiere serlo. Hay muchos y muy buenos tratados académicos, por cierto, sino que pretendía dar una respuesta breve, si queréis, a una pregunta feita a quemarroupa, a bocacarro, ¿no? ¿Qué fue el pacifismo? Por eso, como coordinador, limité o espacio a un máximo de 4.000 caracteres, 3 o 4 folios, ainda que es verdad que algunas de las miradas incómodas que participan en el libro, que son 21 en total, algunas, digo, no respetaron a petición, pero también lo agradecemos, ¿no? O primero que no me respetó fue el prologuista, Federico Mayor Zaragoza, para ver quién le dice a Federico Mayor Zaragoza que se limite a 4.000 caracteres. Quisiera referirme a cómo surge la idea de hacer este libro, o de coordinar este libro, mejor, que es una obra, o veréis, una obra colectiva, una obra coral, donde hay diferentes pensamientos pacifistas. No sé si la clasificación de Xoán es exacta, pero hay pacifistas ortodoxos, hay pacifistas heterodoxos y hay también medio pensionistas, hay también misturados, ¿no? La idea nace porque en xullo de este verano pasado, un buen amigo, que seguro que conocedes, Xulio Ríos, o director y presidente de IGAD, Instituto Galego de Análisis y Desarrollo Internacional, que es un gran especialista en asuntos chinos, pidióme una contribución sobre el pacifismo para la revista Tempos Novos, una revista galega de mucho prestigio, de pensamiento, y mesmo me sucedía una conversa con Federico Mayor Zaragoza. Y yo llevaba tiempo cavilando sobre este mismo tema, pero yo no quería hacer, como dicen, un tratado, ni tampoco quería hacer una conversa. Yo quería que voces que yo considero que son representativas del movimiento pacifista, de dentro del movimiento pacifista, contestaran a esa pregunta. Y entonces, digamos que contacté con compañeros y compañeras, amigos y amigas, que conocía de todos estos años de trabajo en la educación y la investigación para la paz, que son los que formaban parte de una asociación que se llama AIPAZ, en el conjunto del Estado español, que agrupa a los principales centros de investigación para la paz que están funcionando en este momento. Y tengo que reconocer que la gran mayoría participó encantada en este libro. Por lo tanto, va a desatopar portavoces reconocidos del movimiento pacifista y va a desatopar también
opiniones de académicos, porque yo quería contrastar a opinión de activistas del movimiento pacifista con opinión de los académicos que analizan los nuevos movimientos sociales con una perspectiva más historiográfica, más, digamos, académica, por llamarle de alguna manera. Y por eso, algunas personas también figuran en el mundo de academia que vos diré. Atoparéis, por lo tanto, a personas de la Fundación Per la Pau, de Cataluña, de la Fundación Cultura de Paz, de Madrid, del Centro de LAS, de Barcelona, del Seminario de Investigación para Paz de Zaragoza, de CEIPAZ, también de Madrid, o de Guernica Goboratuz, que es un centro de investigación de Euskadi. Y del mundo académico, pues contacté con gente que también conozco, que son colegas, como es el caso de Lorenzo Fernández Prieto, Emilio Grandío, Manuel Barbeito, Juan López Facal, etc. No contexto de la elaboración del libro, fueron apareciendo otras contribuciones, como la de Pacifistas Sin Fronteras de Colombia, o caso de Karen Marón, que es argentina, jornalista de guerra, está ahora mismo cubriendo la guerra de Ucrania, y también el caso de José Manuel Pureza, que desde CES de Coimbra lleva trabajando también en temas de paz y de cultura de paz desde hace mucho tiempo. Y también, lógicamente, atoparé de su magnífico prólogo de Federico Mayor Zaragoza. Y suelo que va a poder atopar los libros que no voy a destripar más. Eso es para que lo leáis. No quería tampoco que el libro fuese un libro para especialistas o un libro para xeoestrategas, que ahora también hay muchos xeoestrategas y muchos tertulianos que son periodistas, pero falan como si fueran académicos de xeoestrategia internacional. O que quería era que me contestaran a esa pregunta: ¿qué fue el pacifismo? ¿Dónde están los pacifistas? O título de Adeus ás Armas fue cosa de Joan Hermida, que uno discutí. Remite, obviamente, a famosa novela de Hemingway. Tengo que reconocer que yo prefería otro título, pero no insistí. O título es similar, pero diferente, y entenderéis rápidamente. O título sería Abaixo ás Armas, que es el título de la famosa novela de la baronesa Berta von Sundern, a valiente pacifista que en tiempos muchísimo más sombríos que estos, fue quien de berrar contra las guerras de finales del 19 en Europa, que vivió todas, y sobre todo berrar por la paz ante la Primera Guerra Mundial, la Gran Guerra, que se llamaba la Guerra do 14, la Primera Guerra Mundial, antes de que empezáramos a enumerarlas, a ponerle palotes, ¿no?, para distinguirlas. La novela, sabedes que tuvo un éxito enorme, fue un bestseller en todo el mundo, aunque que no sería en Portugal, pero en España llegó algo tarde, como tantas otras cosas. Berta von Sundern, además, fue la primera mujer Premio Nobel de Paz. Y luego no hubo moitas, alguna hay, pero no moitas. Entremos en materia. ¿Qué fue do pacifismo? O si queréis, ¿qué fue das pacifistas y dos pacifistas? ¿Dónde están? ¿Dónde se acochan? ¿Qué está pasando? ¿Por qué no vemos acciones mayoritarias globales, como dijo antes muy bien Joan, contra la guerra de Ucrania, como si as houbo extraordinarias no 2003 contra la guerra de Irak? Creo que antes de contestar estaría bien que cada uno fixera para sí mismo examen de conciencia y que contestara desde su propio punto de vista, desde su corazón, desde su interior, desde sus propias convicciones y valores, antes de responsabilizar a otros o culpabilizar a otros, que es algo que solemos hacer con excesiva frecuencia.
Claro que hai responsabilidades, sen dúbida, do propio movimento pacifista, do movimento pola paz, que é un movimento moito máis amplo, das forzas sociais e políticas, da sociedade civil organizada. Certo que houve alguna movilización, desde logo minoritarias, incomparables coas de 2003. No leste, en Rusia ou en Ucrania, é comprensible. Están en guerra. Os pacifistas, os insumisos, os obxetores, os desertores, que tamén os hai, as súas familias e amizades teñen moi difícil asomar a cabeza. Son, a todos os efectos, uns, entre comillas, traidores, e teñen que enfrontarse a unha durísima represión. Pero en Occidente, que é o que pasa? Onde están os pacifistas? Bueno, teño algunhas hipótesis, pero seguro que vos tamén as tedes. Logo, me encantaría que no coloquio escoitara tamén as vosas propias hipótesis. Un exemplo que pode ser, que pode axudar. Contra Franco, que era o generalísimo dictador en España, todo estaba moito máis claro. Non digo que fora máis fácil, estaba máis claro, porque teníamos un inimigo ben identificado. Eso facilita moito as cousas. Contra Reagan, contra Bush, contra Aznar, todo parecía moito máis claro que contra Putin, aínda que Putin sexa un malo de manual. Lembrad, hai un dito galego que dice Deus é bo, pero o demo tamén é xente. Sabedes como eu que Ucrania non é Vietnam, nin os tempos son os mesmos. Tampouco é Afganistán ou Irak. Todo é moito máis complexo, todo está máis opaco, o inimigo está máis oculto e temos que desvelar ou descubrirlo. E para iso vou a dar algunhas obviedades, algunhas evidencias, pero que tamén as podedes contemplar como obviedades, pero que está ben lembrados. Primeira, Rusia é, sen dúbida, a invasora. Ucrania é tamén, sen dúbida, a invadida. A OTAN, esa alianza, a NATO, esa alianza militar da que formamos parte, que ven moi de lonxe da Guerra Fría, que parecía morta, revitalizouse. A Unión Europea é súbdita dos Estados Unidos e da NATO. Non ten voz propia. Como dicía aquel, é un moneco de ventríloco. Non sei se aquí se dice así. Ben, a ONU, Nacións Unidas, está desaparecida. E o armamentismo está desatado. O belicismo está desatado. No Estado español, para que teñades un, non coñezo os datos de Portugal, pero no Estado español, o gasto militar real, que é o orzamentado, máis o secreto, o oculto, o dio centro de LAS de Barcelona, a cada 27.617 con 43 millóns de euros. Eso significa o 2,17% do PIB. Xa na actualidade, non como dice a ministra española Margarita Robles, que vamos a alcanzar o 2% do PIB en 2030. Non, xa o superamos en este momento. Eso significa 75,7 millóns de euros cada día. 75,7 millóns de euros cada día. A primeira víctima dunha guerra, os sabedes como eu, sempre é a verdade.
Os media defenden os intereses dos poderosos. E dentro deles, os dos máis poderosos. O dicía Eisenhower, o complexo militar industrial, que é o gran beneficiado desta e de todas as guerras. Están facendo caixa a millóns. E, sobre todo, colocando material de guerra, digamos, en desuso. Os mortos, os feridos, os desplazados, poboación civil, fundamentalmente, como pasa en todas as guerras modernas, os pon Ucraína, Ucrania e tamén Rusia. E todos sabemos que a guerra de Ucrania é unha guerra interposta, nun taboleiro moito máis lonxano e moito máis amplo. China apoia a Rusia, pero fai daquela maneira, en falsete. Erdogan vende, compra, fai negocios e tamén media. Manda huevos, diría al mundo, ¿no? Irán vende armamento, que novidade. Suecia e Finlandia, exemplos históricos de neutralidade, buscan a cubillo, por se acaso. E o país máis beneficiado da guerra son os Estados Unidos, non hai dúbida. Unha potencia nuclear nunca perde unha guerra. Vou a matizar esta frase que a súa mermida non lle gusta. Claro que Estados Unidos, que é unha potencia nuclear, perdeu a guerra de Vietnam. Claro que Francia, que é potencia nuclear, perdeu a guerra de Argelia. Ben, claro que Rusia, que é potencia nuclear, perdeu Afganistán. Pero eu quero decir que unha potencia nuclear, cando ve amenazada a súa integridade, ou moi cerca de as súas fronteiras, como os Estados Unidos, cos misís en Cuba, unha potencia nuclear nunca perde unha guerra. Entonces todo rematará, antes ou logo, nun armisticio, nun alto fogo, nunha mesa de negociación. Por iso, canto antes suceda, menos dor e menos sufrimento. Darvos conta que estamos a piques de cumprir un ano de guerra atroz, atroz, corpo a corpo, están morrendo como moscas, e non o sabemos. Miles e miles de mozos que perderon o seu futuro completamente. Como na Primeira Guerra Mundial. Igual, corpo a corpo. Da guerra de Ucrania vemos aquilo que queren que vexamos. E poderíamos seguir, pero creo que é mellor que faledes vos. Remato con tres preguntas. Preguntas que quero que vos as contestedes. Ou é que estamos distraídos, dormidos, anestesiados, acomodados? Ou será porque os pacifistas, as pacifistas, estamos de acordo no sustancial co que está acontecendo? É unha provocación, ¿eh? Coa maneira en que os estados están hoxe afrontando ese conflito. Non será porque estamos de acordo no fundamental? Ou non será porque non queremos perder o noso estatus, o noso modo de vida? Hai un dito tamén, que non sei se se dice aquí en Portugal, que é virgencita, que me quede como estoy. Creo que con eso... Remato dicindovos que o libro efectivamente vai salir en español dentro dunos meses, con estes autores, máis algúns máis, vos podo decir algúns moi importantes, como son Ingeborg Breiners, unha noruega que é alta consejera da Comisión de Premios Nobel da Paz, Gary Jacobs, que é o
presidente, secretario de la campaña global por la seguridad humana para todos, Adolfo Pérez Esquivel, premio Nobel de Paz, Ana Isabel Prera, guatemalteca, David Adams, que también tuvo un papel muy destacado en la Declaración Internacional de la Cultura de la Paz, y también Nogoslav Ostojic, que es director del Centro Europeo por la Paz y el Desarrollo de la Universidad de la Paz. Esos otros van a complementar también el libro que seguirá en español próximamente. Y más nada, muchas gracias. Bien.